A Semana Santa acércase e con ela as reservas de viaxes dispáranse. Canarias, Caribe e destinos europeos son os máis solicitados. Coa chegada da Semana Santa, as gañas de viaxar volven a dispararse e con elas a actividade nas axencias de viaxes. Este período convértese nunha das tempadas máis intensas do ano, na que a planificación e as reservas toman protagonismo. Pois ben, a verdade é que, bueno, como sempre Semana Santa é un pouco bipolar no sentido de que hai xente que reserva con antelación e hai xente que espera e reserva encima de fecha. Hai un pouquiño de todo. A variedade de comportamentos á hora de reservar é grande, dende xente que planifica con meses de antelación ata os que o fan á última hora. Hai de todo, hai xente que xa, incluso final de ano ou en xaneiro, xa empeza a reservar para a Semana Santa e hai xente que espera un pouco a saber como vai a ter a súa vida, os seus horarios, as vacacións, a disponibilidade e a última hora fai as reservas. En canto aos destinos máis demandados, a tendencia é clara: calor e relax despois dun inverno duro. Pero aquí o destino sempre a xente despois do inverno tan duro que tivemos, a xente o que busca é calor. Xeralmente Canarias tira bastante, inda que bueno, hai vuelos directos a algún destino europeo que están tamén funcionando bastante ben. A situación internacional entra moito en xogo actualmente. A guerra entre Estados Unidos e Israel con Irán e os cambios nas aerolíneas provocan incidencias, especialmente nas rutas cara a Asia. A nivel empresa, que traballamos bastante, si tuvemos bastantes incidencias, porque hai moito tráfico, sobre todo de Asia, que fai escala nos hubs de Oriente Medio, e aí si tuvemos bastantes incidencias. Aínda así, a clientela segue con gañas de viaxar, aínda que os destinos cambian lixeiramente cara ao Caribe ou Europa. A xente non perde as ganas de viaxar, a xente sigue, quizás cambian un pouquiño os destinos, sabes, xente que a mellor pensaba en Tailandia, un tal, pois agora digo, oye, pues vamos hacia o Caribe, pero o interés sigue estando aí. A Semana Santa é unha das épocas máis fortes para as axencias de viaxes, combinando vacacións escolares e festivos. Segundo afirman dende a axencia, a demanda mantense alta e a tempada promete ser intensa. A Semana Santa é moi forte porque, bueno, o calendario escolar e as vacacións, moitos festivos xuntos, vimos xa do inverno, a xente está deseando pois un pouco de boa temperatura, calor, entón sí que é unha temporada moi forte para nós. Con todo, dende as axencias aconsellan reservar con antelación para asegurar prazas nos destinos máis solicitados e aproveitar mellor a tempada de vacacións.